Depois, cando me licenciei da Marina, depois xa era do CABE, Pois prepareime algo, proboume o director, que me recomendou un compañeiro, un amigo, un veciño dali da Coruña, un tal Varela, que estaba con Lerete. E dixo ao director don Rodrigo de Santiago, moito me quería, eu a ele, dicime, bueno, Rogelio, de momento non tes plaza, vai só de meu con Lerete, tens que estudiar, vai, non tes plaza, pero pronto van ser as oposicións e, a ver se se pode dar unha plaza de terceira. Pero quedou unha plaza de Morítono, libre, de Saso. E prepareime, eu que gostaba moito, naquela estudaba moito, noite, no día estudaba porque quería tío con plaza. E entón saquei a plaza de interina, de Obrito. E tiñas o barítono ti? E no, o Obrito era da banda. Era da banda. E a pasar o tempo xa tocaba na orquesta, nas orquestas xa andaba por aí de profesional, xa andaba na orquesta Finisterre. Entonces sereu a plaza que tiña eu, interina. E presenteime para as oposicións para coller a plaza en primeira, en propiedade. E saqueira. Despois, ao tempo, pasou o tempo, eu, como sempre me gustou o clarinete, o mestre Groba, Rogelio Groba, pasou o clarinete, eu estaba estudando o clarinete, e dicía ao clarinete solista, oye, Jarrote, ese chaval, é Rogelio. Estaba dentro dunha sala. Sí, é Rogelio, o mestre Rogelio, sí. Pero suelo o clarinete. Pero podemos fazer unha cosa. Buscamos un músico para el Saso, Marítimo, a ver se hai un Saso, usted se entera que hai un profesional por aí para Saso, Marítimo, que toca o clarinete, e lo pasamos ao clarinete, que hace falta clarinete. E así foi, pasou ao clarinete, e xa me tocou depois o clarinete. E a plaza viña, sabes a que na colleu? Loureiro. Porque lle digo eu. Eu estaba deseando coller a plaza de clarinete porque me gustaba, además de que me gustaba o clarinete, o Brito era moi duro. Era ese duro de tocar? Era moi... Era moi difícil polo que era mal o instrumento. E o Brito tocar na banda no municipal era moi difícil, porque había que tocar pianos, fazer os pianos cos selos, fazer co contrabaixo, fazer... había que dominar moito. E cando salía unha nota grave, un do ou un xe natural, que viña varias veces, en sinfonías viñan varias veces, non era... Era imposible. Era imposible fazer o piano que quería o director. Era imposible. Porque había que empastar cos chelos. E se tocaban fuerte, salías destacabas, e non pastabas. Pasei un mal rato. Aí sí que foi que depois Loureiro non pudo tocar os instrumentos. Non pudo tocar, non lle daba nota. E sí que pasei moitas cousas, eran moitas cousas. A orquesta empecé cando se desfixe a orquesta, que se chamaba Ferrando e xa orquesta. Ferrando e xa orquesta que foi despois por Xacareros, un grupo que foi por toda Europa por aí a cantar un trío, digo. Entonces, cando se fixe a orquesta, eu xa tiña intención, xa andaba tocando algo por aí, e me dixo aquí un daqui que se chamaba Carralillo, Rogelio, por que non collen organizaste a orquesta Finisterre, que eres joven, en fin, eres espabilado, eres traballador, e votamos todo por ti. Bueno, pois
Pois a ver, e registrei, non a registrei eu, registraron nesa orquesta, e diron a min o nombre, Orquesta Finisterra. E en vez de poñerlle, non sabíamos que lle poñer, que tiñeron esas pancartas, cunha F, en vez de poñerlle Fernando, pois escribimos con o nombre Finisterra. Me entendes? Sí, para non tirar Para ahorrarse que non había nin patagón para comprar, para pagar un pintor, hasta coincideu así, hombre, pois mira, as pancartas xa teñen unha F, e poñen un Finisterra, hombre, Finisterra, xa está, bueno, por Finisterra. E seguimos luchando por Finisterra hasta estes días. Pois xa podemos tocar nas festas, xa eu xa tiña 20 e pico de anos, xa daba nas festas, xa tocaba o saxofón na orquesta, pero había que soplar, non había nada grabado, e tocábase todo que repertorio americano, os Vamos de Pedro Prado, os fostros americanos que eran moi difíciles, pero xa dominabas, sabías, xa eras profesional, e tiña a orquesta, fixamos sempre a Orquesta Finisterra, a Orquesta Finisterra sempre foi unha luchadora, e cando se cansaban e máis, era difícil, eran os trompetas, porque antes tiros un repertorio americano, e os fostros americanos como El Mundo, ou como In the Moon, en forma, como todos eses, que tiñan un repertorio xa daquela grande, porque iban logo copiando de outras orquestas, pois os trompetas non querían, andaban polo Mi, polo Fa, polo Re, polo Do, os americanos escriben moito por arriba. Sí, claro. E xe luchando cun repertorio, tira, e os solos sempre nos metían os segundo trompetas. As cousas que tiñan nos repertorio tiñan nos a de fostros americanos como Pensilvania, Santa Chuchu, os altos 4 puntos, os altos 12, llamadas las trompetas, os solos, pero solos difíciles. Tías un recuerdo por aí dun segundo trompeta que non hubo trompeta que non podía tocar. Só había un endesada que o tocaba, que era un tal Melucho, que tocaba, eses tocaba por arriba, pois todos lle tiñan un pánico. O único que tocaba esas cousas eran os satélites, porque tiña a orquesta clásica da Coruña, de Galicia. E depois veu a Florida tamén tocaba eso. Pero os que íamos detrás tamén querían imitarnos, sabes? Entón, trompetas como non se ganaba moito, que iba só a repartición, pois trompetas, que se chamaban trompeta, e non che viña, porque non ganaba cartos, era moi difícil o repertorio, e se cansaba, se viña, isto non podo tocar, isto tal, é así. Coche daron un Do, un Re, ou un Mi, nas trompetas non é, para algúns non é difícil. Xentes por aí chavalas que dan un Do, un Re sobreagudo, como se fora un Fa da línea. E había un repertorio moi bueno, un repertorio que cansaba moito, pero o difícil desa orquesta nosas, naquele tempo fai 60 anos ou máis, era difícil, era viaxar. Non había coches que rompían, coches vellos, había que fazer a misa e estar ás 12 no campo da festa ou na parroquia. E non chegaba sin para facer a misa, e nos cambiaron unha festa, e de colar toda a vida, San Corbe de Barreiros. Corbe de Barreiros era por San Adrián, sí, San Adrián.
fomos a unha festa que que se cantaba a misa, había que estar preparado para cantar a misa, porque os curas xa nada, estaban 2 ou 3 diante, pero nós tínhamos que fazer todo, e non chegamos para cantar a misa. E a Comisión de Festas nos cambiou para outro día, a festa, por culpa de non chegar á misa. Fixeches a festa o día seguinte? E para outro día, o fazer a misa e o fazer todo. E había un compañero que era policía, e non tiña piso, e non podías vir á Coruña, que estaba en Son Lorenzana, para lá de Lorenzana. E resulta que non se presentou ao servicio, e colleron mal co tenente, andaron mal os dous, e tuvo que pasar do cuerpo. Queres? Chama Alfonso Carbón. Podes tocar ca orquesta? Anda por aí un fillo aínda, é moi amigo noso. E non pudo, nachou do cuerpo porque o tenente colleu no mal, que aquela eran militares, os jefes da policía eran militares. E cambiaron a festa por culpa de non chegar á misa. E moitas veces cando chegamos á misa, a ver, hombre, que vai empezar, ten que empezar a misa. E nós co coche que rompía o motor. Había pinchazos, sempre avarías, tías nos coches avarías, e chegabas, e salías, a ver xa con un semedo, 10, 12, xa, pero tías un bon lista, pero depois xa tienes 12. Pero había 4 saxofones, nunca fallaban de menos, case nunca tías 3 saxofones. Tías 3 saxos, trío de metal, 2 trompetas, un trombón, e trío de ritmo. O que era malo era o ritmo. Malo era o ritmo porque non estaba electrificado. Era un baixo clásico que depois un que poñelle pastilla, unha pastilla eléctrica, que iba aos altavoces, e poñense unha pastilla e o precio, pero o bombo, nada. O contrabaixo, nada, non se sentía nin a 2 metros. E o acordeón, non había pianistas, era o acordeonista, nos tiñan sempre un acordeonista ronxeando aí, ron, xa era impresionante. Ese, o ritmo era terrible. Pero todas as orquestas, na flojeaban eran no ritmo. E, últimamente, o mellor que tiñan as orquestas é o ritmo. Porque é todo electrificado, me entendes? Sí, claro. Xa é demasiado. Agora xa é demasiado tamén. Pero eso había 3. Nós tomábamos 2 trombóns. Tomábamos sempre 3 trompetas. 4 saxofones. Temos 5 saxofones na orquesta. 2 cantantes. Pero o ritmo flaqueaba moito. Trinque, nada, non, sin máis, además, percusionistas malos. Non había un percusionista bueno. Agora hai percusionistas moi buenos aí da fora, de Cuba, pero aquí en percusión nada. Porque non había piano, xa que non había piano, non había eléctrico, contrabaixo eléctrico. E non tiñedes altavoces tampouco? Non tiñedes altavoces tampouco? Tiña os altavoces, sí, tiña os altavoces que pesaban 50 kilos cada un. E había que subirles con roldanas. Subir con roldanas ao principio, que depois xa se pixaron os portos, pero era un chaval para colgarlos polos árboles ou polos calles ou eso, porque é imposible fazer todo. Pero eran altavoces de 12 pulgadas que non pesaban nada, pero tiñan os 2 electrificados, ótimos, que pesaban 50 kilos cada un. Xa ve, 2 solamente. E depois tiñan os 2 más, 2 bocinas, non sabes? Bocinas.
pero levábamos un amplificador e con medo espantoso porque os palcos estaban cobertos. Xuvia, che caía a gota dentro do amplificador, se queimaba o amplificador, que se nos queimou en Asturias, quedabas colgado. En Asturias queimouse o amplificador que se mollou e tuvemos que tocar sin altavoces. E pedimos a orquesta de Pontevedra, que estaba con nós, Crazy Cry, non sei onde é eso, Crazy Cry. Chamábase Crazy Cry, e me dou con esta vida. Caballos de abajo, estábamos. E pedimoslle que nos deixara. Nada, non lo deixou. Eles tocaban con amplificación, nos subir, tíos que tocar sin amplificación. Caballos de abajo, e me dou con esta vida. Aí que era Ponferrada, pois a meterse á esquerda, caballos de abajo. Pensábamos moito só. Pero temos pasado moi mal momentos polos coches que rompían, empujabas, rompían as rodas, pinchábanse, as carreteras eran horribles. Deixando o Pedrafita, pinchamos unha roda, non sei se adiante atrás. Mi madre, que medo tomamos. Aí o coche encima, temos un pinchado. Íbamos para Campo Araia.